Como dixo a voceira do BNG, se avalamos deste tema na Comisión de Industria, non espero máis sensibilidade por parte do Partido Popular da que hubo nesa comisión. Polo tanto, supoñemos que o Partido Popular non vai a apoiar esta iniciativa. Unha iniciativa que o único que pide é que se garanta que as familias galegas que están pasando por unha situación precaria podan ter acceso á enerxía mínima para comer, ducharse, poñer a calefacción, o mínimo. Pero para o Partido Popular parece que estas cousas non son importantes. Eles total comen todos os días e quente, se ducha todos os días, supoño, e teñen calefacción na casa sin ningún tipo de problema e aquí hasta pasamos incluso calor. E o que pase máis demais, sobre todo os pobres do mundo, que lle importa o Partido Popular? Se eles son ricos, viven ben. La miseria e a pobreza nunca foi problema da dereita e aquí o vemos claramente. Os propios datos oficiais din que unha familia española ten uns gastos de directa, facturas de luz, auga, esas cousas imprescindibles, de 8.000 euros o ano mínimo, é a media mínima. Ben, 8.000 euros o ano que se dedican a esas facturas. Si teñen nenos, esta cantidad se incrementa nun 47%. Son datos oficiais. Entón, agora vamos a ver os outros datos. Os outros datos é que os galegos, os salarios galegos reais, o que se leva para casa, siempre, e tendo en conta o IPC, os descontos de IRPF, de Seguridade Social, o salario real galego baixou dentro do ano 2010 ao ano 2012 un 11,5%. E un 12% dos traballadores perderon o seu emprego nese período de tempo. O salario medio do Estado é un 9,3% superior ao galego. O salario galego, o bruto, descendeu un 6,2% nese período, mentras que do Estado descendeu un 3,2%. Polo tanto, temos claro que o goberno do Partido Popular o único que fai é empobrecer a clase traballadora galega. Empobrecer a ta miseria. Facendo un cálculo sobre o salario medio galego, estamos falando de 20.075 euros o ano, como ahora se lleva dos minijobs, falamos de 10.037 euros o ano de salario. Polo tanto, se lle quitamos 8.000 para manter a casa, nos quedan 2.000 euros para pagar todo o demais. Me encantaría mirar os señores do Partido Popular vivindo nestas condicións. E me encantaría ver a esos que establecen o salario mínimo interprofesional e se atreven a considerarlo pensando que, claro, os traballadores son uns vagos e dar o salario mínimo e xa non queren traballar, vale? Porque gana 80.034 euros o ano e 8.000 se levan en as facturas de la casa. Como viven os galegos, señoras e señores do Partido Popular? Pero claro, vostedes, xa igual, entón, non van a votar a favor, como fixen na comisión, de que dende o goberno se asegure que as familias que non poden, porque non teñen ingresos para facer frente ás facturas energéticas, se lles dé unha axuda para o pago desas facturas. Polo tanto, é inmoral, é indecente. É moito máis indecente cando esos traballadores que teñen salarios de miseria nos máis baixos do Estado, cando son explotados e salen á rúa a demandar un salario digno, se lles trata como delincuente e se lle pondré a cadea. E cando pedimos en este Parlamento que se pida o indulto para esos traballadores que só defendían o seu par, o Partido Popular non quere. Pero ha de pedir o indulto para a señora Imbalda, se se cumpría la condena, para a señora Bresa, o mismo para outros multos como fan do Parlamento Valenciano, donde todos os imputados por corrupción teñen a petición de indulto dos seus colegas do Partido Popular. Esa é a súa falta de moral. Son vostedes políticamente indecentes e moralmente, desde logo, moi cuestionables. Condenan a este pouco afame e a cadea. Eses son vostedes. Solo espero que algún día o pobo lle reclame e vostedes o paguen.